Imos empezar, compañeiros, a sair de aquí. Está intentando Emilio baixar a música, pero está así de novo. Emilio, presidente da Asociación Provincial de Autopatronos. Lóxicamente, Emilio, entendo que hai preocupación, porque houve 3 atracos moi recentes a punta de navalla. Pois sí, moita preocupación. É que sí é certo que nos confiamos moito desde a Asociación nos Corpos e Forzas de Seguridade do Estado. De feito, mantuve unha conversa co xefe da Policía Local de Vigo e me transmitiu toda a confianza do mundo que estaban a traballar de arreo en resolver o caso. Esperemos que máis cedo que tarde o collan e que o poñan diante da xusticia. Imos intentar ir en marcha porque, bueno, non sei se me podes levar ao Milladoiro, que é onde temos que ir, no Concello de Ames. É un pouco lonxe, pero, bueno, entendo que temos tempo. Mira unha cousa, porque, ademais, non sei se é habitual que haxa este tipo de atracos. A ti algunha vez che marcharon sin pagar, por exemplo? Sí, marchar sin pagar, eu levo 34 anos no taxi e atraco nunca, pero marchar sin pagar me dunha vez. A veces hasta é bo que marche, sabes, porque é xente conflictiva, mira, deixalos marchar e xa está. O que pasa que estes casos estamos falando que non foi marchar sin pagar, foi a punta de navalla. Sí, aparte, este último coa compañeira Pilar foi algo violento, lle puso a navalla no pescozo, unha navalla de grandes dimensións, ademais. Di que é certo que a compañera, estamos en contacto con ela todos os días, está traballando xa, anímicamente está ben, tuvo unha resposta boa ao sucedido, non? Que non se achicou, non se foi para casa, senón que seguiu traballando. É frecuente que pase isto? É moi pouco habitual? Vai por épocas? É pouco habitual. O que si é curioso que entendemos que a mesma persoa sempre te leva á mesma zona. A ver, non me quero meter na investigación porque non é a miña laboura, pero entendemos que debe vivir pola zona. Pero sempre sabemos que é a mesma persoa, non? A que protagonizou os 3 atracos, casi seguro. Polo que din os compañeiros, sí. Bueno, pois estamos con vos, desde logo, que a ninguén lle gusta vivir este tipo de accións tan violentas. Agradezoche moitísimo, Emilio, que nos atendeses. Agora imos ver a reportaxe que fixo o compañeiro Adrián Díaz coa persoa que foi atracada. Que foi o que aconteceu o pasado martes? Pois collín un rapaz no Corte Inglés e leveino a donde me mandou e ao chegar ali puxome unha navalla no pescozo e pediu uns cartos, dinlle os cartos, e en isto subiu a navalla un poquinho máis arriba e pediu un monedero e dinlle o monedero e marcou unha cara de 20 centímetros tranquilamente. Non estamos falando dunha navalla pequena, estamos falando dun coitelo moi grande. Sí, dun coitelo grande. E aparte a 30 metros ou un pouco máis quedou mirando para mí como desafiante. Nos últimos 10 días, Pilar, houbo ata 3 roubos e todo indica que pode ser a mesma persoa. Sí, porque a todos os nos deixa pola mesma zona. A min deixoume en Cortellas, aos outros na Avenida de Madrid Bella. Tremendo susto porque estamos, desamparados. O taxi está desamparado. Ahora temos que poñer cámaras de seguridade todos porque parece ser que ele está buscando coches que non teñen cámaras. José, taxista da cidade de Vigo, ante a vaga de roubos que estades a sufrir, unha das poucas medidas de seguridade que podedes adoptar é esta que temos aquí, non? A instalación de cámaras. Cámaras de vigilancia, sí. Yo considero que además es una buena medida tanto de seguridad hacia mi persona como hacia el cliente. Vexo que está indicado por moitas partes do taxi que se está a gravar, non? Se está a gravar, sí. En todo momento tiene que ser a la vista, que es lo que dice la ley. Sé de algún compañero que hay algún cliente que se ha mostrado un poco esquivo a la hora de montar por el tema de las cámaras, pero yo no tengo ningún problema, es decir, y lo tengo muy claro. El que no tiene nada que esconder, no se esconde. Y la verdad es que bastante más tranquilo. El coste es simplemente el montaje y la compra de la cámara, claro, y el... A canto ascende isto? Anda sobre 120, 130 euros más o menos el total de la instalación y todo. Sí. Paga pena. Sí, y de hecho pienso que desde la Xunta deberían de obligar a que todos los taxis llevaran cámaras incorporadas, todos. Es que es para las dos partes, no es solo por nuestra parte, sino por la del cliente.